Desde a CICA calificamos de irresponsável prorrogar o estado de alarma sin parar toda a actividade económica, menos naqueles sectores que é necesaria a súa actividade para facer frente á emerxencia sanitaria, así como tamén entendemos que é unha responsabilidade seguir sin aprobar un paquete social xusto de medidas para afrontar esta situación. Neste contexto, manter as inxustas medidas laborais, económicas e sociais aprobadas o pasado 18 de marzo significa, xunto con a nova aprobación de inmediato dun paquete social que dificulte a recuperación cando remate esta emerxencia sanitaria e, polo tanto, o retraso na adopción destas medidas significará tamén que se contribuirá a sair pior do punto de vista social desta crise. O risco de empobrecimento masivo da clase traballadora ante a aplicación impenitente polas empresas con un volume de abusos importantes na aplicación dos ERES e dos ERTES, a falla de solución para diferentes colectivos, tendo en conta que no decreto 8/2000 non se dá unha solución ante a situación na que están as empregadas do fogar, ante a situación de traballadores temporais nos que foron despedidos sin ir pola vía dun ERTE, ante a situación de traballadores de empresas de traballo temporal tamén expulsados ao desemprego sin ningún tipo de alternativa nin de solución, ou a falla de rapidez e de garantías na solicitude dos permisos de reducción de xornada ou de posibilidades de conciliar non se están producindo, entendemos, pois, que ese risco de empobrecimento masivo da clase traballadora e esa injustiza das medidas é unha realidade que non entendemos que se manteña sin rectificarse coa aprobación desta ampliación do estado de alarma. Por outro lado, parécenos que esta situación urxe a un plan de choque social. É verdade que aquella dos ingresos das familias é unha realidade, o retraso no cobro dos salarios e das prestacións por desemprego obriga ao goberno, do noso punto de vista, a que con urxencia aprobe un conxunto de medidas que, en primeiro lugar, axude ao pago dos alugueiros e que, por outro lado, obrigue as entidades financieras e as empresas eléctricas a condonar o pago desta mensualidade e durante todo o tempo que dure a alarma, tanto das hipotecas como de todos os gastos derivados dos consumos de luz, de agua, de electricidade, etc. Ademais, queremos tamén, con esta declaración, denunciar a inexistencia dunha Europa social. A CIGA lamenta que o Estado español non tomara as medidas que adoptaron outros Estados europeos. Unha vez máis, constátase a ausencia dunha Europa social que garanta medidas para abordar unha situación como esta que sexan iguais nos todos os Estados europeos e o sálvase quen poida que estamos ver na Unión Europea, do noso punto de vista, constata esa inexistencia dunha Europa social. Por último, entendemos que a Xunta está eludindo exercer as súas competencias, entendemos que o Goberno da Xunta, en vez de exixir e reclamar poder exercer as súas competencias frente á centralización que está a provocar un caos social, como estamos dicindo, pero tamén un caos na atención sanitaria oportuna, parécenos que obriga a que precisamente o presidente da Xunta asuma as súas funcións e realmente as exerza dunha vez.